Eli Baleato. Había unha vez unha balea. Chamábase Enriqueta e tocaba a trompeta. Tiña moitos amigos. Manolete, o do clarinete. Pilarín, a do frautín. Ramón, o do trombón. María, a da batería. Miguel Anxo, o do contrabaixo. Un día sentiuse rara. Que lle pasaba? A súa barriga medraba e a roupa xa case non lle entraba. Aquel vestido de cor rosa ou o pantalón de pana que lle regalara a súa curmá Xoana. Por que? Se preguntaba. Por non saber que facer, Enriqueta púxose a chorar. Colleu a súa trompeta, meteuna na maleta e decidiu marchar. Marcharei e a este lugar xa non voltarei, pois estou tan horrible e hinchada que estouparei. E se quedo aquí sentada, todos á miña conta botarán máis dunha gargallada. Pensou con pena a balea rechea. Ao día seguinte, Manolete co seu clarinete, Pilarín co seu frautín, Ramón co seu trombón, María coa súa batería e Miguel Anxo co seu contrabaixo foron chamar a Enriqueta, porque había que ensaiar, pois tiñan un sexteto e tocaban en toda canta festa había, para que todos os peixes, sereas, cabaliños, estrelas e demais criaturas mariñas bailasen ata que se cansasen. Pero despois de asubiar e asubiar coa caracola do portalón, comprobaron que a trompetista malabarista non estaba. Por que? Pensaron as baleas. Sería porque xa non quería seguir tocando con elas? No seu camiño abisal, Enriqueta pasou por diante dun hospital. Pensou entón con resignación. Irei ao doutor e que me poña unha inxección ou que me explique o que me pasa, e a ver se así podo voltar á casa máis contenta e convencida con esta miña barriga. Entrou no edificio e unha simpática enfermeira que levaba uns preciosísimos pendentes de vieira acompañouna a unha salita que estaba ao lado da escaleira. Pouco despois a miraron e... A que non sabedes o que atoparon? Algo se movía dentro do seu bandullo. Enriqueta, a trompetista, ía ter un bebé artista. E é que chega un momento na vida dos animais no que case que todas as femias se convirten en nais. Chea de ledicia, correu a buscar os seus amigos, que xunto ao escenario de coral choraban con pesar, pois crían que xa nunca máis a baleiña ía voltar. Mais... Soou un par de veces unha trompeta. Con moita alegría todos miraron cara onde viña aquela inconfundible melodía. Enriqueta! Apertas e bicos, e cantos e brincos, e risos e choros, e as sereas entoaron os seus coros. E cando a súa amiga lles contou o notición, Ramón tocou o trombón. Pilarín o frautín. Manolete o clarinete. María a batería. E Miguel Anxo o contrabaixo. Que alegría, que emoción! Compoñeremos unha nova canción. E ao cabo dun tempiño, naceu o bebechiño, azul e redondiño. Decidiron chamarlle Ruli Baleato. E como era tan pequerrechiño, compráronlle un cavaquiño. Así medrou a orquestra, que por sempre seguiu coa festa. E aquí remata o conto das baleas musicais. A que son simpáticos estes animais? <laughs> Fin.